Deixo-vos con Rosa Núñez, que é a xefa da Unidade Técnica de Planificación e Innovación e Proxectos do INEC. Hola, bo día. Podes poñerme a presentación, por favor? Hola, bo día. Bueno, en primeiro lugar, quero agradecer a organización, a oportunidade que nos dan de participar neste foro. E vou intentar explicarvos o que serían as principais liñas de actuación que se están levando a cabo dende a Xunta de Galicia en materia enerxética. Non vos quero aburrir demasiado, porque creo que, bueno, que os documentos están ao alcance de todos e podedes preguntarnos calquera dúbida, calquera iniciativa, comentarnos calquera iniciativa que teñades, pero creo, non sei se se me escoita ben, como... así, perdón. Bueno, antes de nada, para poder falar do que sería a Axenda Enerxética de Galicia, temos que contextualizar cal é a situación da enerxía na nosa comunidade. É que debo ter... non sei se me estarán facendo... apagarei? Non. Bueno, entón, aí teríades o diagrama de fluxos enerxéticos. Obviamente, se vedes ese gráfico, vos quedades en que hai infinidade de datos, hai un montón de produtos, hai un montón de transformacións, etc. Pero, francamente, pois se non estamos moi afeitos a eso ou se non estamos traballando cos datos, pois non nos di moito. Si pasamos ese gráfico a un diagrama onde vexamos as porcentaxes, me gustaría indicarvos un par de pinceladas que logo veremos a continuación con un poquinho máis de detalle, que sería, cales serían, dentro da enerxía primaria que utilizamos, cal ven de fora, cal temos que importar, e cal ven de fontes autóctonas, que son principalmente renovables, logo se transformarían nunha serie de produtos que xa serían útiles para uso final e logo veríamos eses produtos como os utilizamos, ou ben para consumo propio ou ben para exportación. Entón, aí podedes ver un pouco, se pensamos no que sería a enerxía primaria autóctona, o que vemos fundamentalmente é que todas as fontes de enerxía que nosotros podemos utilizar, digamos, propias, que son da nosa comunidade, a meirande parte sempre son fontes de enerxía renovables. Vedes que aí o peso máis importante, estes son datos que corresponden ao balance enerxético 2022, que foi o último publicado, agora mesmo xa estamos traballando no balance de 2023, pero que aínda ten datos provisionais. Vedes que aí fundamentalmente destacan por unha banda a biomasa e por outra banda o vento. A auga tamén ten un peso importante e logo temos outras enerxías que teñen unhas porcentaxes de penetración menor. Con que xogamos en eso? Pois a parte da biomasa, fundamentalmente, estamos aproveitándoa, como xa se fixo tradicionalmente na nosa comunidade, para uso térmico, e despois a parte das enerxías renovables para a xeración eléctrica, destacamos sempre o vento por unha banda e a auga por outra. Esas porcentaxes varían en función do ano hídrico e moitas veces nos inflúe cousas como que o 2022 foi máis seco do normal ou que o 2023 parecía que era máis seco, pero logo no último trimestre acadamos unhas choivas moi elevadas e subiu a produción a partir da hidroeléctrica. Se nos fixamos na enerxía primaria importada, que esta é importante sobre todo para coñecer a dependencia enerxética exterior, que é algo que sempre se quere disminuir, pois aí o que destaca sobre todo son o cru de petróleo e os produtos petrolíferos. Ese dato, se o vemos en bruto, podemos pensar, pois temos unha dependencia enerxética exterior enorme. É certo que a dependencia enerxética é grande, porque, como ben sabedes, en Galicia nin en España somos referentes, obviamente, en ter combustibles fósiles aquí, no noso subsolo, pero gran parte desas importacións corresponden á refinería, é dicir, que non é algo que logo nos teñamos que utilizar, non o importamos todo porque necesitemos realmente ese volumen. Aí teríades, despois a continuación, en que se divide fundamentalmente o consumo final. O consumo final, por unha banda, é eléctrico.
por outra banda, perdón, de produtos de petrolíferos ou derivados dese petróleo, que moitas parte van para o transporte, pero hai unha parte importante, máis da mitade desa enerxía primaria importada que entra, de combustibles fósiles, que máis da mitade é exportada directamente. Polo tanto, non influe no que sería a dependencia enerxética que temos do exterior. Para que vos fagades unha idea, no ano 2022 esa dependencia enerxética foi do redor do 66%, 66,4 me parece que é o dato exacto. No ano 2023 diminuiu algo, pois porque precisamente foi un ano onde a hidroeléctrica entrou máis, tivo máis penetración na xeración eléctrica e, polo tanto, dependimos menos de ter que utilizar centrales de ciclo combinado que utilizan gas natural. E aí, esta gráfica, para min sempre é así a que resulta quizáis máis fácil de entender ou de ver realmente o peso, onde temos unha penetración moi grande das enerxías renovables é na xeración eléctrica e, polo tanto, na electricidade final que nos podemos utilizar, que casi todo o consumo podemos cubrilo a partir de fontes renovables en función dese ano e desas condicións meteorolóxicas do ano que estemos estudiando. Aí sería a parte verde, sería que corresponde ao peso que tiveron as renovables nesa enerxía eléctrica para uso final que nos temos. Vedes que no 2022 é un pouquiño máis baixa que no 2021, pero é por eso que vos digo que foi un ano seco en comparación coa media, pero, sen embargo, nos datos provisionais do 2023, pois esa porcentaxe que estaba en torno ao 65% xa subiu case o 75%. Por tanto, sempre hai que ter de respaldo fontes de enerxía que non sexan de orixen renovable, ou polo menos, mentras non teñamos máis afeita o almacenamento enerxético ou vectores enerxéticos que podamos utilizar a posteriori, como sería o caso do hidróxeno, que despois vos comento así un poquinho por encima, pero sempre temos que ter de respaldo esas outras enerxías convencionais para asegurar que podemos dar resposta á demanda que se produza. E xa meténdonos coa Axenda Enerxética de Galicia, coméntovos que esta axenda foi publicada e empezou a traballarse nela, empezou a traballarse hai bastante tempo, pero cando viu a luz foi no 2022, a través de INEGA e da Dirección Xeral de Planificación Enerxética e Recursos Naturais da Consellería de Economía, Industria e Innovación da Xunta de Galicia. E esa axenda, obviamente, está moi ligada aos obxectivos que temos que cumplir por pertencer á Unión Europea e por ser España tamén un Estado membro, por suposto. Que se busca sempre? Pois sempre buscamos, primeiro, esa neutralidade en carbono de aquí a 2050, buscamos esa disminución, como os comentaba antes, da dependencia enerxética do exterior, por ese contexto que temos de que nós non temos eses combustibles fósiles, por lo tanto, todo o que nos utilizamos aí temos que importalo. Canto máis aproveitemos as nosas fontes autóctonas, pois menos teríamos que tirar deses combustibles de respaldo. Logo, o que tamén se busca é unha descarbonización da economía, pero sempre unha descarbonización, tanto da economía como da sociedade, pero sempre unha descarbonización pensando en que sigamos mantendo sectores industriales que sexan competitivos. Entón, tamén hai que darlle moitas veces unha volta a esas industrias que sexan máis sostibles, que sexan sempre respectando, obviamente, toda a legislación ambiental. E logo, outra das cousas que resulta moi interesante e que consideramos que tamén é importante e que temos que darlle un pulo, sería que nos podamos posicionar como un polo enerxético innovador. Se pensamos nese polo enerxético innovador, hai varias partes salientables, aparte de mellorar todo o que serían as infraestructuras de almacenamento enerxético, a utilización de fontes de enerxías renovables que xa se están utilizando, como o vento, por exemplo, tamén para utilizar o hidróxeno, ese hidróxeno verde, que sempre, porque o hidróxeno como vector enerxético leva tempo utilizándose, pero sempre podemos distinguir entre cal é a fonte que utilizo para xerar ese hidróxeno, entón falaríamos sempre de hidróxeno verde, pero logo outra parte onde nos queremos poñer o foco é un pouco unha das líneas innovadoras nas que levamos anos traballando dende INEGA, serían as enerxías mariñas.
Aí vos comento que Galicia ten unha zona experimental de enerxías do mar, é unha zona experimental que aínda está dotándose de infraestructura, que está ao carón do Porto Exterior da Coruña en Punta Langosteira, polas condicións que hai aí tanto de vento como de ondas, pero que, para que vos faguedes unha idea, agora mesmo hai 3 zonas en España nada máis, unha que é no País Vasco e outra que é en Canarias, e a outra zona experimental que existe actualmente está aquí. Estamos dotando de nova infraestructura para eso, para que poidamos, por unha banda, mellorar todo o que serían as tecnoloxías relacionadas coas enerxías oceánicas, incluída, de ser o caso, a eólica mariña, pero tamén como zona de estudio, que isto o que nos consideramos que é fundamental, como zona de estudio para ver todos os posibles impactos que eso podería ter tanto a nivel ambiental como a nivel de compartición ou como coexistencia con outros usos que xa se fan do mar, como pode ser a pesca ou a acuicultura. Entón, tamén que sexa unha zona onde nos podamos avaliar cal podería ser a futura repercusión do desenvolvemento de parques de aproveitamento comercial, pero que tiveran todo ese respecto tanto ao medio ambiente como aos usos tradicionais. Esta axenda, podedes consultala na página web do INEGA, está disponible, como se vos poñedes en contacto con nós e podedes pedirnos toda a información que queirades, ou as aclaracións ou as líneas específicas que vos poideran afectar individualmente, pero un pouco o que buscamos é eso que vos comentaba. O que buscamos sería unha reducción da dependencia exterior, un incremento das renovables, xa non só pensando na xeración eléctrica, porque aí xa hai unha penetración moi alta, aínda que non sobra que se poida seguir aumentando, pero tamén noutros eidos, como poden ser combustibles para o transporte ou na xeración térmica. E logo, para conseguir todo isto, está articulada a axenda axega en 7 eixos principais que se dividen en accións e se dividen en medidas. Aí tedes a continuación todos os eixos que temos, serían o principal desenvolvemento destas enerxías renovables que xa vos lo fun comentando, a economía circular, porque tamén se poidan utilizar todos os refugallos, como escoitei unha vez que sempre me fixo reflexionar, xa hai moitos anos, que algo é un residuo ata que se convierte en recurso. Entón, nós o que tamén intentamos é ver eses posibles residuos propios industriales que se poidan utilizar ou reutilizar. E tamén poderíamos falar, por exemplo, para o aproveitamento de gases renovables ou similar. E despois, centrados tamén na mobilidade sostible, porque, como vos ben pudichedes ver ao principio, gran parte dos usos do combustible final é para transporte. Nese transporte están incluídos non só o transporte por carretera nin o transporte en particular. Está dividido tamén o transporte para mercancías, pero tamén todos os combustibles que se utilizan en pesca, agricultura, minería, construcción, etc. Non só para transporte de persoas ou de mercancías por carretera. E aí un pouco habería que traballar con sistemas de mobilidade máis eficientes e tamén con esa penetración do vehículo eléctrico, pero, eso non vou a falar nada, porque logo hai outra ponente tamén moi interesante con outros combustibles que se poden utilizar aí para o transporte. Despois, dentro desa descarbonización dos sectores, un pouco o que vos comentaba antes, si se busca que haxa unha industria máis eficiente, se busca tamén ese aforro enerxético, porque tamén outra das frases que sempre se comentan é que a mellor enerxía é a que non se consume, obviamente, se podemos evitar consumos que son superfluos, eso é fundamental, pero ao mesmo tempo que o que consumamos que sexa sostible, que teña sentido. E despois sería o desenvolvemento tecnolóxico e innovación, que hai un pouco esas líneas tanto enfocalizadas cara ao hidróxeno verde, posicionar Galicia como un hub de hidróxeno verde e almacenamento de enerxía asociado, e tamén dentro desas enerxías renovables mariñas que creemos que é fundamental. E ademais que para acadar eses obxectivos da Unión Europea temos que pasar por aí, por aproveitar novas fontes de enerxías renovables, tanto para a descarbonización como para a neutralidade en carbono a 2050.
Todo eso ten que ser da man dunha transición xusta. É interesante e importante que haxa plans que vayan asociados ao aforro enerxético dentro das familias, dos fogares. Tamén que haxa a formación e a capacitación de novos profesionais que podan enfrentarse a todos os retos e desafíos que van ligados a esta descarbonización da sociedade e da economía. Pero logo outra das patas que non podemos olvidar, e por iso tamén está incluída dentro da axenda enerxética, sería a loita contra a pobreza enerxética, que todo o mundo teña acceso a enerxía que necesite consumir, tanto a nivel de enerxía eléctrica como obviamente de enerxía térmica ou combustible para transporte. E xa por último, a última línea, que é o último eixo, que xa non o menciono aí, pero vai de refilón, serían as pancas de financiamento que van un pouco asociadas tanto ás axudas, que podemos comentar despois a posteriori, como a outros programas ou colaboración público-privada para favorecer o desenvolvemento de proxectos. E nada máis. Moitas grazas e logo quedo a disposición súa para as preguntas. Gracias.